unha exposición do seu currículum que é moi extenso, pero que, parafraseando a Baltasar Gracián, lo bueno si breve, dos veces bueno, vou intentar facelo o máis reducido posible, sin deixar de resaltar aqueles aspectos que eu considerei máis destacados. Don Jesús Vázquez Abad naceu no ano 1967 en Nuremberg, Alemania. No ano 1990 obtén a licenciatura en Ciencias Económicas e Empresariais pola Universidade de Santiago, na especialidade financiera. No ano 2000 obtén o doutoramento en Ciencias Económicas e Empresariais pola Universidade de Vigo, coa calificación de sobresaliente cum laude outorgada por unanimidade. Actividades anteriores ás estrictamente docentes, destacarei que de febreiro a setembro do 91 exerciu como administrativo de primeira na oficina principal del Banco Gallego, en Vigo. Como actividade docente desempeñada, foi decano da Facultade de Ciencias Empresariais e Turismo de Ourense de febreiro de 2006 a marzo de 2008. Profesor titular do Departamento de Organización de Empresas e Marketing da Universidade de Vigo de abril de 2003 a marzo de 2008, sendo profesor asociado dende o 1 de outubro de 91. Profesor titor da UNED Ourense, desde outubro de 94 hasta marzo de 2008. Subdirector da Escola de Estudos Empresariais ata o 14 de marzo de 2008. Presidente da Comisión Informativa da Universidade desde outubro de 98 ata marzo de dito ano. Estivo en diversas estadías no estranxeiro, destacando a University of Paisley no Reino Unido, de febreiro a maio do 95, e na University of Pardubice na República Checa no ano 2007. Como actividades investigadoras ten moitas, non as vou a nomear todas para non ser moi extenso. Así, estudios de viabilidade, proxecto de inversión no Concello de Vilariño de Conxo no curso do 92-93, no ano 98, comercio detallista de alimentación ourensán, así como o estudo do plan estratégico da zona sur do casco vello de Ourense. No ano 99, planificación estratégica da cidade de Ourense, análise da súa estrutura económica. No ano 2004, proxecto piloto, adaptación e créditos STS dos estudos de primeiro de turismo, proxecto de deseño de adecuación da institución universitaria dentro do marco de Bolonia. No 2007, proxecto persoas en situacións de dependencia na provincia de Ourense. Tamén no 2007, proxecto de análise prospectivo das debilidades e futuros mercados do sector do granito na provincia de Ourense, etc., etc., etc. Como traballos científicos publicados en revistas españolas e estranxeiras, vou citar tamén algunhas. No ano 94, orientacións actuais na subcontratación. Ano 95, unha forma de cooperación este-oeste, éxito ou fracaso, a ética na xestión dos recursos humanos. No 97, sistema de información e recursos humanos na empresa. 98, orientacións estratégicas para o éxito das empresas galegas. 99, optimización do custo do ciclo de vida de bens de equipo. Repercusións estratégicas dos sistemas de información no campo empresarial. Ano 2001, cara a un novo enfoque na relación empresa-proveedor. 2002, risco financiero e prezo de mercado das accións, as novas tecnoloxías e o valor engadido, as relacións empresa-proveedor no actual marco competitivo. No ano 2004, incidencia das certificacións ISO 9000 no sector galego da construción, etc., etc. Como libros e monografías, tamén quero destacar algunhas das súas obras. Por exemplo, no ano 95, Empresa e Innovación en Galicia, a Empresa Innovadora Galega, situación actual e casos. No ano 2002, o turismo en Galicia, un sector en auxe, aspectos estratégicos da xestión de operacións. 2004, a economía de Ourense a debate. 2005, o mercado dos desodorizantes en España. A calidade das empresas ourensáns a exame, unha análise baseada no modelo FQM ano 2006, etc., etc. Ten numerosas comunicacións e relatorios presentados en diversos congresos, que non se van a citar aquí, porque non sería moi extenso,
E, finalmente, deixo para o final a faceta política, e na actividade política, desde o 1 de abril de 2008 ao 20 de abril de 2009, foi deputado polo Grupo Parlamentario Popular no Congreso dos Deputados, e sendo deputado participou nas comisións de Economía e Facenda, de Educación Política, Social e Deporte, foi portavoz da Comisión de Ciencias e Innovación, portavoz de Universidades do Grupo Parlamentario Popular e desde o 21 de abril de 2009 ata a actualidade conselleiro de Educación e Ordenación Universitaria da Xunta de Galicia, que eu aproveito a ocasión para desexarlle moito éxito ao frente da Consellería. Moitas grazas. Bos días. En primeiro lugar, quero agradecer as palabras de Venancio Graña Martínez e tamén a presenza da conselleira de Traballo especialmente, pero así tamén de todas as autoridades, amigos e amigas, neste almorzo informativo. Por suposto, tamén quero agradecer a Nueva Economía Fórum e aos patrocinadores Itinere e Agudasa a oportunidade que me brindan para estar aquí con todos vostedes neste día 8 de marzo, Día da Muller Traballadora, cando ademais a moderadora da mesa é a única directora de un xornal de todo Galicia. É un auténtico prazer volver a unha cidade tan bela como a Coruña e que responde perfectamente ao seu lema "Ninguén é forasteiro", algo que noto en cada unha das miñas visitas. Hai un apartado que Venancio non mencionou, é que o meu primer traballo foi aquí nesta cidade, aínda que por as cuestións do destino só estive nesta cidade 4 meses traballando, posto que despois voltei para Vigo. Unha cidade que recentemente deu un novo paso ao fronte na súa internacionalización tras lograr o título de Patrimonio da Humanidade dun dos seus principais emblemas, a Torre de Hércules, o faro que ilumina os soños de todos os que se senten coruñeses. Trátase esta dunha urbe cada vez máis desenrolada, onde a personalidade aberta e acolledora dos seus habitantes fan que todo o que pase por aquí queira ser coruñés. Ademais, considero que é precisamente nesta fermosa cidade cosmopolita e universal da Coruña un bo lugar para analizar a importancia dunha educación que mire cara ao mundo, inmersos nunha sociedade global na que nos toca vivir e a súa trascendencia para as xeracións futuras. Como decía Immanuel Kant, tan só pola educación pode o home chegar a ser home. O home non é máis que o que a educación fai del. Deste xeito, se temos en conta os tempos que corren, nunca antes foi tan importante a educación, unha vez que as tecnoloxías modernas viñeron a transformar as formas de vivir e producir e as fixeron totalmente dependentes do coñecemento e do saber. Xa hoxe e cada vez máis no futuro, a educación consiste e constituirá o fundamento da cohesión territorial e do progreso, o que a converte nunha das prioridades do goberno desta comunidade autónoma. E isto é así porque todos sabemos que do grao de educación e formación que obteñan os cidadáns galegos hoxe dependerá fundamentalmente o noso progreso social e económicos futuros, aspectos dos cales depende unha maior calidade de vida para todos. É evidente que as carencias na educación condicionan a realización das persoas e, naturalmente, o nivel profesional ao que podan chegar. A educación é, en definitiva, a materia prima coa que se poden facer realidade as aspiracións máis profundas de cada un. Non cabe dúbida que a sociedade española e, polo tanto, a galega, experimentou grandes cambios nas 3 últimas décadas. Un dos máis decisivos, a integración de España na Unión Europea, o que supuso un forte impulso económico asociado á universalización da educación. Hoxe podemos dicir que se alcanzou a plena escolarización da poboación entre 3 e 16 anos. Nembargantes, segue habendo moitas lagoas preocupantes dentro do noso sistema educativo. Tal é a situación que desde fai meses non se fala doutra cousa no ámbito educativo que do Pacto Social pola Educación.
Parece como si de repente todos descubríramos que é necesario poñerse de acordo para solventar os males do noso sistema educativo. Pero, por que e para que un pacto pola educación? Ante tal pregunta, probablemente todos pensaríamos na necesidade do mesmo para dotar de estabilidade o sistema educativo. Non obstante, considero que isto non é certo. Desde a Lei Xeral de Educación do 70 ata o 90 houbo certa estabilidade normativa, si ben no 85 promulgouse a LODE que non afectou o sistema educativo, aínda que xa empezou a experimentar a reforma que posteriormente se implantaría. Desde o 90, coa LOCSE ata o 2010, todas as leis educativas, incluídas as autonómicas, foron variacións dun mesmo modelo e estructura educativa. Así, pois, penso que non é tanto a inestabilidade, senón a estabilidade dun modelo educativo que leva 20 anos e que amosou os nefastos froitos que exixen unha revisión profunda. Modelo que nos levou a ter tasas de fracaso e abandono escolar superiores ao 30%, das maiores de Europa, cando a media está no 15%, datos do 2 de marzo, mentras que en Galicia a cifra de fracaso e abandono xira en torno ao 25%, en torno a 5 puntos menos da media española. Un 40% non ten título de bacharelato ou formación profesional. Acadamos niveis de excelencia académica baixísimos. Só un 5% dos escolares pódese decir que vai moi ben na aula. E todo isto unido ao deterioro de valores como a disciplina, o esforzo e o traballo, o aumento dun clima de desorde nas clases onde falta a autoridade do profesor que segue sen un estatuto da función docente que defina o seu papel. Todo isto contribúen de forma decisiva a este fracaso. É necesario alcanzar unha educación de calidade. Ese debe ser o obxectivo prioritario de todo goberno. Pero que é unha educación de calidade? A OCDE define a educación de calidade como aquela que asegura a todos xoves a adquisición dos coñecementos, capacidades, destrezas e aptitudes necesarias para equipararles para a vida adulta. Pero que entendemos por preparar os nosos xoves para a vida adulta ante un mundo global con maior mobilidade das persoas? John Mortire, un dos teóricos da calidade total, di que a escola de calidade é a que promove o progreso dos seus estudantes nunha ampla gama de logros intelectuais, sociais, morales e emocionais, tendo en conta o seu nivel socioeconómico, o seu medio familiar e a súa aprendizaxe previa. Un sistema escolar eficaz é o que maximiza a capacidade das escolas para alcanzar esos resultados. E a eficacia non estará en conseguir un bo produto a partir dunhas boas condicións de entrada, senón en facer progresar a todos os alumnos a partir das súas circunstancias persoais. Neste senso, convén enfatizar na calidade dos procesos e evitar dar un valor absoluto aos produtos obtidos. O que non cabe dúbida é que todo goberno debe apostar por a mellora da calidade do seu sistema educativo, centrada nos rendementos escolares en todas as etapas, coa finalidade de que dito sistema este en condicións de proporcionar unha bagaxe de coñecementos á altura dos tempos que nos toca vivir, así como unha capacitación profesional que facilite a inserción dos nosos xoves no mundo laboral. Pois ben, o Goberno de Galicia, ao que teño a honra de pertencer, ten cos galegos e galegas un compromiso contrato en materia de educación que asumiu nas pasadas eleccións do 1 de marzo de 2009 e que a Consellería de Educación e Ordenación Universitaria do Goberno ten que desenvolver e que se basean en 5 eixes ou obxectivos de cara ao logro dos comentarios recén feitos. En primeiro lugar, a revalorización do esforzo e a exigencia persoal. É necesario promover a cultura do esforzo nos alumnos como unha garantía de progreso persoal porque sen esforzo non hai aprendizaxe. Ademais, nun clima escolar ordenado, a fe e exixente, no que os alumnos vexan recoñecidos o seu esforzo diario, onde se produce a verdadeira integración e se compensan as diferenzas asociadas aos factores de orixe social.
Por outra parte, a consolidación da cultura do esforzo e a mellora da calidade están vinculados aos procesos de avaliación que permiten orientar convenientemente as accións de educación e formación. Como dicía Mahatma Gandhi, a verdadeira educación consiste en obter o mellor de cada un. E, por desgracia, moitos dos nosos mozos e mozas son víctimas dunha mensaxe incorrecta, de que vivimos nunha sociedade na que o éxito se obtén por outros medios que non son nin o estudo nin o esforzo. En definitiva, débese desenvolver nos alumnos a importancia do esforzo, o gusto polo aprendizaxe, a exixencia e as responsabilidades persoais e o sentido por os deberes para cos demais e a sociedade. En segundo lugar, a mellora da cualificación con especial incidencia nas primeiras etapas. As primeiras etapas do sistema educativo, educación infantil e primaria, son decisivas na formación da persoa, xa que nelas aséntanse os fundamentos non só para unha sólida aprendizaxe das capacidades básicas en lingua, cálculo e lingua estranxeira, senón que se adquiren hábitos de traballo, lectura, convivencia, solidariedade, respeto e un longo etcétera. Por elo é necesario iniciar de forma temperá a aprendizaxe da lectura, a escritura e o cálculo na educación infantil conforme as posibilidades de cada rapaz. Definir con claridade os coñecementos e as destrezas intelectuais cos alumnos que deberán dominar ao finalizar cada curso, cada ciclo e cada etapa, respetando en todo caso a liberdade e a autonomía pedagóxica do profesorado en canto a maneira de conseguir ditos obxectivos. Reforzar a aprendizaxe das materias instrumentais básicas como a lectura, como piar do proceso formativo. Reforzar a motivación dos alumnos polos bons resultados establecidos. O terceiro eixo, a integración e flexibilidade do sistema educativo. Pola importancia da educación e a formación para o desenvolvemento do individuo e da sociedade, é necesario que o sistema de educación e de formación sexa unha rede de oportunidades, na que cada individuo atope un tránsito que mellor se adapte ás súas características e poda así lograr os seus propios obxectivos de formación. O sistema educativo, polo tanto, debe adquirir unha configuración máis variada e flexible que se adapte ás diferenzas individuais de aptitudes, necesidades, intereses e ritmos de maduración, pero sen renunciar ao logro de resultados de calidade para todos, que facilite que todos os estudiantes continúen a súa formación como mínimo ata os 18 anos. O cuarto eixo, o uso das tecnoloxías de información e comunicación que supoñan un cambio no modelo de ensinanza-aprendizaxe. A importancia das tecnoloxías da información e a comunicación, especialmente Internet, nos sistemas educativos é xa unha realidade aceptada por todos, pois se encontra na base da transformación da nosa sociedade. Deben incorporarse á formación dos nosos nenos como unha linguaxe de comunicación básica na que se expresan boa parte das nosas actividades e nas que se expresarán a maioría nun futuro inmediato. Pero, ademais, o reto da calidade e a exixencia en todas as etapas educativas require unha modernización do noso sistema educativo con novas formas de ensinar e aprender, que vai máis aló do que é a incorporación de tecnoloxías á aula. Neste senso, o pasado venres presentouse o proxecto Avalar en colaboración coa Secretaría Xeral de Modernización e Innovación Tecnolóxica da Xunta de Galicia, que suporá un cambio no modelo de ensinanza-aprendizaxe, integrando as tecnoloxías da información e da comunicación en todos os ámbitos do ensino mediante accións que, ademais de dotar de equipamentos e infraestructuras aos centros, implicará a aportación de contidos, ferramentas digitais, así como a formación aos membros da propia comunidade escolar, profesores, alumnos e familias. Unha renovación que imos comenzar este mesmo ano, porque agora é cando a educación ten que empezar a cambiar Galicia e esta Consellería vai levar o novo ensino a través das TIC alí onde a fenda digital o está a impedir neste momento. En definitiva, agora é cando, Galicia é onde.
De esta maneira, e tras unha inversión de máis de 12 millóns de euros neste próximo curso 2010-2011, arredor de 14.500 alumnos e alumnas de educación primaria e secundaria obrigatoria poderán mellorar as súas competencias digitais grazas á implantación nos centros educativos galegos deste proxecto Avalar, que busca, ademais, a participación activa de todos os membros da comunidade educativa, incluído as familias. O proxecto, que se estenderá de maneira progresiva a súa actuación ata 2013 e legislaturas seguintes, dotarase neste primeiro ano de equipamentos e dispositivos informáticos a máis de 700 aulas distribuídas en máis de 200 centros educativos de todo Galicia. Ao longo desta legislatura, Avalar aspira a chegar ás TIC a máis de 1.000 centros educativos e a máis de 87.000 rapazas e rapaces galegos. Estamos a falar dun novo concepto de centro educativo, unha transformación dos colexios e institutos de educación secundaria galegos en centros educativos dixitais. A conversión de colexios e institutos en centros educativos dixitais exixe a adopción e integración das TIC en todos os ámbitos do proceso educativo a través do fomento da cultura dixital e coa implicación das familias e de toda a comunidade educativa. Estamos a falar do tránsito da aula de informática a informática na aula, dos actuais libros de texto aos libros dixitais, da aprendizaxe pasiva á aprendizaxe colaborativa, á investigación e a aprendizaxe activa e interactiva, e do profesor que ensina informática ao profesor que usa a informática para ensinar. Para favorecer esta participación, o proxecto disporá dun portal web propio que denominamos Espazo Avalar, que será o referente dos servizos educativos en Galicia, onde podrán interactuar profesores, alumnados, familias, AMPAs, etc. O obxectivo que se persegue con este proxecto é o cambio do modelo educativo galego, mellorando a súa eficiencia, eficacia e modernización en favor de todos os nosos alumnos. O quinto eixo, a aprendizaxe das linguas como fórmula para favorecer a comunicación dos nosos mozos e mozas na sociedade do coñecemento. Un bo coñecemento de varias linguas converteuse na condición indispensable para que os cidadáns de dentro e fora da Unión Europea poidan beneficiarse das posibilidades profesionais e persoais que se dan na mesma. Nun mundo globalizado e con mobilidade crecente entre os habitantes, o coñecemento das linguas estranxeiras debe ser un obxectivo estratégico non só da educación, senón de todo o conxunto da sociedade. E a experiencia pon de manifesto que cando se inician en idades temperás é un factor de éxito escolar. Por outra parte, o plurilingüismo é un elemento tan constitutivo da identidade e das ciudadanías europeas como da sociedade cognitiva. Neste senso, o Goberno galego está a traballar no desenvolvemento dun plan galego de potenciación das linguas estranxeiras dentro do ensino galego, cuxo obxectivo sexa que os nosos alumnos teñan un coñecemento efectivo de 3 linguas, galego, castelán e inglés, ao remate da escolarización básica e obrigatoria. E para elo é necesario comenzar a aprendizaxe desde a máis tenra infancia, tanto en lingua oral como a escrita, e favorecer a mobilidade de estudantes e dos formadores. Todos estes obxectivos, 5 os que fixen referencia, son básicos para acadar unha educación de calidade. E, ademais, temos que logralo nunha época de grave crise económica, porque o sistema educativo ten que ser para os galegos un sistema de oportunidades. Así, si como xa veño dicindo dende o principio que a educación constitúe unha prioridade para este actual goberno, temos que facer unha aposta forte por a mesma, pero para elo necesitamos que constitúa un elemento de unión, de diálogo e de traballo conxunto de todos os membros do sistema educativo, profesores, alumnos e pais, de todos os partidos políticos aquí presentes, sindicatos e, por suposto, da sociedade en xeral. Os profesores, os pais e a administración temos que traballar xuntos para, en primeiro lugar,
aumentar o nivel de formación e cualificación dos escolares nas materias tanto científicas como humanísticas en todas as etapas educativas, favorecer a adquisición de actitudes persoais e habilidades sociais, integrar no sistema educativo a todos os alumnos, españois e estranxeiros, e combater a exclusión social, reducir o fracaso e o abandono escolar, adquirir capacidades que permitan aprender ao longo de toda a vida, mellorar definitivamente as capacidades en linguas estranxeiras, sobre todo a comunicación, integrar de forma útil as tecnoloxías da información e a comunicación ao novo modelo de ensinanza-aprendizaxe que se está a deseñar, favorecer a función docente e motivar ao profesorado, impulsar a boa organización e o funcionamento dos centros e desenvolver procesos de avaliación para a mellora continua da calidade. Unha nova cultura de evaluación que faga posible a responsabilidade por os resultados e facilite a adopción de medidas de mellora continua nos niveis de actuación que corresponden aos poderes públicos, aos centros docentes e aos profesores na aula. En definitiva, unha nova cultura de avaliación que debe ser entendida como un camiño imprescindible para a mellora dos resultados actuais. A continuación, compre salientar algunha das medidas a desenvolver nas diferentes etapas do sistema educativo durante esta legislatura, ademais dos proxectos antes mencionados de carácter transversais ás distintas etapas educativas. Con respecto á educación infantil, a educación infantil reviste unha especial importancia nos primeiros anos de vida, determinantes para o desenrolo físico e psicolóxico armonioso, para a formación das facultades intelectuais e o desenvolvemento da personalidade do rapaz. A escola infantil debe configurarse como unha oferta educativa generalizada para a poboación comprendida entre os 0 e os 6 anos, dirixida a lograr o crecemento e a optimización do desenvolvemento dos rapaces durante esa etapa. Unha das primeiras accións deste goberno tras a súa toma de posesión foi o establecemento e aprobación do currículo de educación infantil cusa necesidade xa quedaba plasmada no programa electoral, garantíndolle desta forma unha educación común ao conxunto da poboación galega e dando ademais obrigado cumprimento ao calendario de implantación da LOE obviado polo anterior goberno da Xunta de Galicia. A actual Xunta de Galicia entende a educación dunha maneira global e integrada, polo que a educación infantil de 0 a 3 anos non pode quedar fora do sistema educativo no referente á súa regulación. Como Goberno, consideramos de capital importancia que esta etapa educativa, crucial na aprendizaxe e na vida das persoas, se desenvolva con criterios educativos e pedagóxicos. Con respecto á educación básica e secundaria obrigatoria, cumpre salientar que constitúe unha das nosas maiores preocupacións dado o alto índice de fracaso e abandono escolar e por ser precisamente nesta etapa, como o seu nome indica, onde se deben adquirir as competencias básicas para acadar unha boa educación e formación como cidadán. Por iso nos plantexamos aumentar o nivel de formación e cualificación dos escolares nas materias tanto científicas como humanísticas en todas as etapas educativas, así como en linguas estranxeiras. Impulsar o programa PROA, co que se pretende que o alumnado adquira estrategias de estudo e de reforzo educativo, ademais do xa comentado anteriormente. Promover todo un conxunto de medidas no ámbito escolar e social con fin de garantizar que todos os xoves se expresen con corrección ao menos nun idioma estranxeiro, preferentemente o inglés, e propiciar a adquisición das competencias básicas por parte do alumnado, con especial atención á competencia digital, a que facía antes referencia cando tamén falaba do programa Proxecto Avalar. Cabe sinalar que a Consellería abordou xa a avaliación diagnóstica nestas etapas que nos permitiu coñecer as carencias do alumnado. Por iso, neste momento, estamos a deseñar estrategias necesarias para correxilas. Con respecto ao bacharelato, consideramos necesario un cambio da legislación nacional que supaña unha modificación na súa actual estructura, a máis curta de toda a Unión Europea, con 2 anos de duración. A aplicación da LOCSE levou a un empobrecemento dunha etapa educativa tan decisiva na formación do noso alumnado.
Nestes meses que levamos gobernando, incidimos no incremento da oferta da modalidade de artes en varios centros de Galicia, así como a ampliación da oferta de materias optativas. Con respecto á formación profesional, un dos principais retos que a educación ten por diante é o fomento e posta en valor da formación profesional, un sistema de oportunidades para saír da crise económica e a alternativa de loita contra o fracaso e abandono escolar, así como para combater eficazmente o desempleo juvenil, que, por desgraza, xa supera o 43% en todo o territorio estatal. Para conseguilo, temos que modernizar a oferta formativa, de tal forma que se dé a resposta ás necesidades do tecido socioproductivo galego. Neste punto, a Consellería de Educación, a través da Dirección Xeral de Educación, Formación Profesional e Innovación Educativa, está a desenvolver un importante traballo de adaptación dos currículos dos ciclos formativos á Lei Orgánica de Educación, con 20 títulos adaptados en tan só 10 meses, frente aos 6 que adaptou o anterior goberno en 4 anos. Esta modernización implica, ademais do achegamento ás necesidades produtivas de Galicia, unha serie de melloras na cualificación dos nosos estudantes, que cos novos currículos adquiren coñecementos de orientación laboral, nocións que lles permiten obter o certificado de prevención de riscos laborais de nivel básico e a posibilidade de equiparación da titulación a nivel europeo. A formación profesional debe funcionar, ademais, como unha ferramenta para loitar contra o fracaso e o abandono escolar. Por unha banda, ofrecendo aos máis novos unha formación coa que poderán acceder dunha forma rápida ao mercado laboral. Neste aspecto, os datos son claros. O grado de empregabilidade da formación profesional en Galicia supera o 80%, chegando ao 100% nalgúns casos. Boa parte deste éxito débese a este permanente esforzo de adecuación ao tecido socioproductivo. Neste sentido, a Consellería de Educación está a ampliar a oferta integrada da formación profesional do sistema educativo. De feito, este ano xa se incorporaron, como antes decía, 20 novos titulacións, coa introdución, por exemplo, dunha nova familia profesional cunha gran proxección de futuro, enerxía e auga, co ciclo de grao superior de eficiencia enerxética e enerxía solar térmica. Na outra man, os programas de cualificación profesional inicial permítenlles obter títulos profesionais ou o graduado no ESO, algo que non contemplaban os anteriores programas de garantía social. Pero a maiores, a FP abre as portas do bacharelato e do sistema educativo a moitos rapaces e rapazas. Este traballo que estamos a desenvolver de modernización dos currículos facilita esta mobilidade, avanzando na integración das ensinanzas de formación profesional no conxunto do sistema educativo, co obxecto de facilitar a mobilidade tanto co bacharelato como co ensino universitario. Deste modo, os estudantes de ciclos formativos de grao superior poderán validar os seus estudos por créditos universitarios europeos, os denominados ECTS, e acceder de forma directa, en boas condicións, á universidade. Nesta tarefa de impulso da formación profesional, consideramos, ademais de máxima importancia, o reforzo da cooperación das administracións educativas cos axentes económicos e sociais no deseño e execución das accións formativas. Igualmente, é importante reforzar a rede de centros integrados de formación profesional na que se impulsa o desenvolvemento de accións e proxectos de I+D+I co obxectivo de favorecer un emprego estable e con maior valor engadido. Por último, e retomando o concepto do sistema de oportunidades, estamos a chegar a FP a aqueles profesionais xa formados ben pola experiencia do traballo de moitos anos, ben en ensinanzas non regradas. Con esa vontade, este ano a Dirección Xeral de Educación, Formación Profesional e Innovación Educativa convocou prazas para recoñecer, avaliar e acreditar a competencia adquirida a través da experiencia laboral e outras aprendizaxes non formais, o que lles permitirá a estes estudantes valorizar o seu currículo e acceder dunha forma máis sinxela á formación regrada.
Unha vez feita a valoración das distintas etapas do sistema educativo non universitario, e perdoade que me centre únicamente no ensino non universitario, porque penso que senón alongaríase moitísimo esta conferencia e non temos tempo, repito, perdoade que non entren nos aspectos universitarios, repito que unha vez feito esta valoración das distintas etapas e proxectos, gustaríame incidir en 3 aspectos. En primeiro lugar, o profesorado. Na nova sociedade do coñecemento, o papel dos profesores mudou. O profesorado, ademais de impartir coñecementos, debe ser guía, facilitador e acompañante do alumno dentro do seu contexto, tanto social como temporal, e favorecedor da atención á diversidade e da busca da excelencia persoal e colectiva. Os profesores teñen, polo tanto, que adaptarse aos cambios e expectativas da sociedade, así como a variedade dos grupos que forman e educan, debendo formarse para motivar aos alumnos coa finalidade de que adquiran os coñecementos e as capacidades profesionais necesarias e lograr que os alumnos se fagan responsables da súa propia aprendizaxe. Pero para poder levar a cabo todo isto é necesario apostar pola formación do profesorado. E para iso a Consellería de Educación e Ordenación Universitaria vai revisar a estrutura e as ofertas de formación do profesorado para lograr a actualización que interese ao sistema educativo en cada momento con fin de conseguir un maior grado de eficiencia. En segundo lugar, na necesidade de revisar e levar a cabo unha reforma dos modelos de organización e funcionamento dos centros docentes que implique unha maior autonomía dos mesmos, así como as ampliacións das facultades da dirección para o seu mantenimento e para garantir o adecuado clima escolar favorecedor do estudo e dos resultados do alumno. E, finalmente, os servizos de orientación educativa e profesional. Como todos saben, xa foi un goberno do Partido Popular o que abordou a implantación dunha estrutura de orientación educativa e profesional no sistema educativo de Galicia, creando departamentos de orientación nos diferentes centros educativos, así como uns equipos de orientación específica en cada unha das 4 provincias, con especialistas nos diferentes ámbitos de intervención, trastornos de conducta, altas capacidades, etc. Conscientes da importancia deste servizo educativo, nestes momentos estamos a traballar por potenciar a orientación educativa como peza chave no proceso educativo, incrementar a rede de orientación de Galicia e ofertar recursos e materias para profesionais e familias que axuden na labor tutorial e de orientación e asesoramento tanto para alumnado, profesorado e as familias. Sen máis, moitas gracias pola súa atención. Que digo que, boa parte das preguntas como conselleiro supoño que xa contaría fan alusión ao novo decreto do galego. Unha delas plantexa si cree que o novo decreto pode traer finalmente o consenso logo de 3 manifestacións na rúa. Si tivera que decirlo con unha soa palabra, sí, dende logo. Pensamos que o decreto vai a responder o que ven demandando a sociedade. En ese sentido, entendemos que vai a ser un decreto aberto a unha sociedade aberta que mira cara ao mundo, onde é necesario, por suposto, falar e coñecer o galego, falar e coñecer e expresarse en castelán, con toda a liberdade e, por suposto, dar entradas a novas linguas, preferentemente o inglés, pois hoxe por hoxe é a lingua que máis se demanda e que máis se considera útil de cara a esa mobilidade a que facía antes referencia. Outra pregunta plantexa si cree que sería necesario que os membros da Xunta fomentasen o uso do galego empregando máis nas súas intervencións, aínda que non vaya por vostede.
Vamos a ver, como conselleiro creo na liberdade, dentro da liberdade dentro do ensino. Penso que toda imposición é mala, poderíanos remitir o que pasou precisamente o efecto que se provocou rebote. Sin tratar de justificar, nin negar, nin poñer en dúbida o que se pretendía co decreto do ano 2007, o que si estou convencido é que serou precisamente o efecto contrario, que aquelas persoas que o millor non tiñan problema incluso en amosar e expresarse en galego provocou unha reacción contraria e provocou a reacción por parte da sociedade e por parte de moitas familias, posto que o entenderon como unha imposición. En este sentido, independentemente de que considero que estamos a piques de terminar co problema que se plantexa dentro do que é o sistema educativo, porque entendo que unha cuestión é o problema a nivel educativo e outro a nivel político, e entendo que sempre vai haber grupos que abanderen esa loita en defensa ou na imposición do galego, pero dentro do que é o sistema educativo espero e deseso que co novo decreto si se acabe ese problema dentro da educación, porque estamos a deseñar un decreto do galego que ten que dar, como decía antes, resposta ao que demandan as familias, decía, a un plurilingüismo aberto á sociedade, onde a sociedade en cada momento se exprese libremente. Outra sobre o mesmo tema un pouco. Aquí plantexan si cree vostede que para que exista liberdade de elección de lingua é necesario impoñer, entre comillas, na educación aquela que máis se descoñeza, sea o castelán ou o galego, un pouco a aplicación do decreto, vamos. Bueno, vamos a ver, paradóxicamente a lingua que máis se fala en Galicia é o galego, e así o din todas as estadísticas, polo tanto, desde ese punto de vista, habría evidentemente que valorar todas as cuestións en torno ao uso das linguas. Nos pensamos que como galegos temos unha seña de identidade, que precisamente é o galego, pero tamén estamos dentro dun territorio español donde unha Constitución marca unhas pautas ou establece unha serie de condicións. Polo tanto, entendemos que a liberdade en todos os ámbitos é necesaria, ademais é algo que nos otorga a propia Constitución. Polo tanto, volvo a repetir o mesmo, entendo que toda imposición, toda a cuestión que trate de establecer ou de pensar que hai unha situación que non está normalizada, o único que provoca é desacougo por parte de moita xente e, por tanto, rechazo. Bueno, aquí tamén plantexan si non cree vostede que o profesor acomodouse no... Perdona, non entendo moi ben a pregunta. Si se acomodou no papel de... bueno, disculpen. Creo que ven decir que si non cree que o profesor se acomodou e non asume o papel de liderazgo que lle corresponde. Que como se explica isto? Non, penso que non. Evidentemente temos un profesorado mellor... Mira, vamos a ver, de explicarlo dunha forma sinxela, así o entendo. Temos o profesorado mellor formado. Si é certo que en moitos casos falta unha motivación, que facía antes referencia, e nos atopamos con un profesorado moitas veces moi pouco motivado por unha serie de circunstancias dadas. Nos encontramos con familias cada vez máis preocupadas pola formación dos seus alumnos e, curiosamente, nos atopamos cos niveis de fracaso e abandono escolar máis altos de toda a historia. Evidentemente, no sistema educativo algo está a fallar, pero considero que a inmensa maioría do profesorado o seu interés é única e exclusivamente o interese do alumno. En ese sentido, favorecer o que é a formación e o desenvolvemento do propio alumno dentro da sociedade. Tamén plantexan si los colegios públicos tienen más recursos que los privados y estos más solicitudes, ¿no cree usted que se debería fomentar la competencia entre las escuelas en vez de crear una escuela única pública? Ben, vamos a ver, a competencia ben entendida é boa, pero é boa dentro do que é a dicotomía centros concertados, centros públicos, pero tamén dentro do que son os propios centros públicos e dentro dos propios centros concertados.
Ose por ose é perfectamente compatible, así o establece a lei, a convivencia entre o que son denominados centros públicos e os denominados centros concertados. No fondo, todos centros financiados con fondos públicos. Por tanto, en ese sentido, penso que sí que sería bon a rendición de contas de cara á sociedade, pero non só falando en termos de público concertado, sino dentro de públicos e tamén dentro de concertados. Este goberno entende todos os centros como un todo e a partir de aí sí que debería de haber maior autonomía dentro do que son os equipos directivos e maior autonomía dentro de cada centro para poder apostar por un modelo que evidentemente puidera dar millores resultados. E a competencia ben entendida é boa porque moitas veces axúdanos a aprender daquelas persoas máis competitivas, pero repito, cando falamos da competencia en términos vos, se eu teño os meus compañeiros que son altamente competitivos, o que quero decir é que son un referente para min e, por tanto, poido aprender deles, non? En ese sentido, sí que boa rendición de contas, pero de todo o sistema educativo en xeral. Falando de centros públicos e concertados, aquí hai unha pregunta que plantexa por que Galicia é a única comunidade onde non hai aulas concertadas en bacharelato. Ten a Consellería de Educación o propósito de concertar aulas de bacharelato para garantir a liberdade de elección de centro? Non teño esos datos se somos a única comunidade. Penso que hai outras comunidades que non teñen concertado o bacharelato. É certo que nestes momentos estamos ante unha situación de crise económica que en este momento, repito, aféctanos a poder desenvolver como nos quixéramos o millor todas as posibilidades educativas. Entendemos que vou dar paso e, repito, a actual lei normativa establece a perfecta convivencia e, por suposto, a competencia entre os centros públicos e concertados en igualdade de condicións. O que sí penso é que un rapaz que vai a un colexio público e un rapaz que vai a un colexio concertado teñen que ter o mesmo apoio, igual, o mesmo apoio e as mesmas, digamos, como podería decir, poñerlle nas súas mans os mesmos recursos, digamos. Unha pregunta que non ten nada que ver co decreto ni cos centros. En que se diferencia o plan Avalar considerado proxecto estrela do actual goberno dos plans TICs do Ministerio de Educación? Bueno, son dos cousas moi distintas. O plan Avalar é un todo. É un todo e nace ca idea de ser un dos proxectos xunto co plan do plurilingüismo dos planes estrella, digamos, para esta legislatura que vai ir máis alá desta legislatura para tratar de mudar o que é o sistema educativo en Galicia. O plan Avalar integra non só o que é o hardware, digamos, non só o que é os equipamentos, o que fai o referencia o Escuela 2.0 por parte do Ministerio, sino que o plan Avalar trata de integrar os recursos que xa existían nos nosos centros, mais, evidentemente, integramos esa aportación que fai o Ministerio desde o seu proxecto Escuela 2.0 e, aparte, engadimos novos recursos dende dúas áreas como é educación, pero tamén a Secretaría Xeral de Modernización, de cara a que, aparte do que é a infraestructura e o equipamento, nos proporcionamos o que son contidos, ferramentas digitais e plans de formación. Por lo tanto, son dúas cousas distintas. Ao meu entender, fai máis referencia nese sentido só o que é a carcasa, e o proxecto Avalar va e moito máis alá porque trata, repito, de encher esa carcasa de utilidades para os alumnos, de utilidades para o profesorado e de utilidades para as familias. O outro día poñías exemplo, é un proceso que vai a ser gradual. Na presentación facíamos referencia a todo un conxunto de utilidades para cada un dos membros da comunidade educativa. Os alumnos, evidentemente, con ese proxecto terán contidos, pero tamén tendrán ferramentas
ferramentas que axuden a ese esforzo, a ese mérito, tamén a sacar o mellor de que cada un ten. O profesorado verase beneficiado porque tendrá novas ferramentas para, evidentemente, en cada momento facilitarlle a súa tarefa. Non é un proxecto que sexa o marxen do profesorado, sino que é un proxecto onde o profesorado está integrado. E, finalmente, hai unha peza moi importante que é a familia. A familia ten que implicarse cada vez máis no sistema educativo e na educación dos seus fillos. A educación non empeza só cando un rapaz entra no centro e ao salir do centro remata. Non, os pais teñen que estar implicados dentro e fora do centro. A educación de un rapaz ou dunha rapaza é durante as 24 horas dos días. A educación é dentro da escola e fora da escola. Pero dentro da escola é certo, e así se ven demandando, que as familias teñen que participar cada vez máis, teñen que coñecer como se está desenvolvendo o seu fillo, como vai no día a día, que problemas ten. E o proxecto Avalar é un espazo, un portal web onde as familias poderán acceder e as familias podrán estar, digamos, casi como de maneira presencial no centro, coñecendo o día a día e aportando e recollendo todas as suxerencias que se fai por parte do profesorado ou do centro. Sí, tamén plantexan se non debería incrementarse o apoio ao ensino das matemáticas por ser decisiva na formación do estudiante esta materia. Bueno, hai que reforzalas todo o que son as materias instrumentais, tanto a nivel científico como humanístico. Antes fixen referencia a isto. Si é certo, aí empezaríamos o debate porque hai un conxunto de horas dentro do centro, o currículo está conformado por un conxunto de horas e habería en todo momento que ver como se podería levar a cabo ese reforzamento. Penso que sí hai que haber un troco común xeral, non só na parte científica, sino tamén na humanística en todo o territorio nacional. Por suposto que hai que tratar de buscar un reforzamento, repito, non só das matemáticas, sino de todo o que consideramos as materias instrumentais, tanto humanísticas como científicas. Pero, repito, a xornada tamén do alumno é moi concreta. Se o mellor me preguntas como podemos levar a cabo un reforzamento, se ese reforzamento é poñendo maior número de horas, o mellor é máis complicado na medida en que ten que ir iba a decir en contra, pero nunca vai en contra, senón en demérito ou sacándolle a outras materias ou outras asignaturas. E probablemente aí poderíamos establecer un longo debate sobre que tipo de materias se deberían o mellor de actuar ou cales se poden considerar pois máis importantes de cara ao que é precisamente que ese rapaz o día de mañán se converta en un membro de pleno dereito integrado totalmente na sociedade. Sí, tamén me plantexan que a empresa considera que falta unha boa interrelación entre a universidade e a empresa. Se os profesores non terían que ser os que coñezan a empresa e ao revés, vamos, que sexa o profesor o que participe no I+D+I da empresa. Ben, se o alumno debe ter máis participación, que cambiaría neste... Vamos a ver, e de feito así vai a ser, ou así se pretende que a nova reforma e a adaptación a Bolonia de todo o sistema universitario español. Galicia este ano rematará dito proceso e todas as titulacións de Galicia quedarán adaptadas ao novo espacio europeo. O ano anterior adaptáronse 70 títulos, este ano pois quedan pendentes prácticamente outros tantos que estás en este momento a traballar neles para que en setembro poidamos a ter esa primeira fase de adaptación ao espacio europeo. Estou totalmente de acordo. Hai a veces un certo descoñecemento, pero diría case que por ambas partes, se me permiten. Moitas veces a empresa, e non por culpa de ninguén, que quede claro neste sentido, moitas veces as empresas descoñecen cal é a realidade universitaria. Dentro das universidades faise moitísimo I+D+I. O problema é que moitas veces as empresas descoñecen esa situación e, por suposto, moitas veces desde a universidade trabállase de unha maneira aislada, tamén un pouco
de costas o que é a sociedade e o sector productivo. Polo tanto, sí que é certo e é necesario un acercamento. Está connosco o presidente do Consello Social da Coruña, hai representantes da Universidade da Coruña, hai representantes aquí tamén da Universidade. Eles son conscientes do traballo que están a facer neste sentido por acercar, porque é precisamente unha das grandes tarefas que están a desenvolver os consellos sociais, precisamente esa procura de acercamento entre o que é a universidade e a empresa, de cara a que moitas veces ese I+D, esa transferencia tecnolóxica sea unha realidade, e que todos eses cartos que se están a invertir na universidade revirtan na sociedade. Por tanto, é necesario afondar en modelos que procuren un maior proceso de transferencia dos coñecementos do I+D da universidade á sociedade. Por tanto, é necesario unha colaboración moitísimo máis estreita entre empresa e universidade. Pero hai un cambio, xa mudou hai unha serie de anos, é certo que xa se deron pasos moi importantes, pero aínda así é un camiño que se está a comenzar. Plantexan que o sábado en Ourense, nunha ponencia de TIC no ensino, os presentes demandaban a implantación en su formación como asignatura o uso das novas tecnoloxías. Está previsto e tamén o uso do libro digital nos colexios e institutos como... Bueno, eso está relacionado precisamente co proxecto Avalar. O proxecto Avalar, repito, é un proxecto moi ambicioso. En ese sentido, ao longo destes anos vaise desenvolver toda unha serie de contidos, de ferramentas digitais que precisamente supoñan un cambio. Por eso, antes falaba de que deixaríamos de falar do que eran os centros educativos tradicionais, os que todos fomos, para falar de centros educativos digitais, pois a integración das TICs ten que ser unha realidade, non só como unha asignatura para os alumnos, sino que ten que ser de maneira transversal. Precisamente ese maior reforzo das matemáticas, do coñecemento ou de outras materias ten que ser tamén en base a todas esas posibilidades que se nos ofertan coas TIC dentro do que é o ensino. Volvemos como empezamos, o galego. Unha pregunta moi concreta. Cree vostede que o uso do galego en Galicia está normalizado? Penso que en Galicia dáse unha situación de bilingüismo nesta situación e, ademais, así se pode comprobar na rúa. Penso realmente que a xente está a usar libremente na rúa. Esa liberdade que se está a usar na rúa é precisamente a que queremos tamén dentro do ensino. Penso que, ose por ose, casi todos os galegos usan e coñecen e poden expresarse en galego, e ose por ose, evidentemente, todos os galegos poden e usan e poden expresarse tamén en castelán. Penso que dentro desa liberdade é onde debe de estar o punto precisamente no que se base ese novo decreto do ensino. E tamén plantexan como e cando se porá en marcha o decreto do galego. O compromiso é firme e así será. O noso compromiso é que comence neste novo curso escolar 2010-2011. Non sei se teño alguna máis. Se non... Sí, tamén falan aquí nunha etapa de crese como actual, non? Como se vai mellorar a formación do profesorado se o investimento da mesma, según plantexan nesta pregunta, se ten reducido nun 30%? Non sei se... Ben, pois con toda unha serie de recursos complementarios. Por exemplo, o que está integrado no proxecto Avalar, esos 12 millóns e pico de euros, e unha parte moi importante desos recursos non estaban contemplados, digamos, no proxecto inicial, quero decir, no que probablemente a persoa que realiza esa cuestión fai referencia, pero, repito, dentro desos millóns hai unha parte moi importante que irá destinada precisamente a esa formación do profesorado. No plan do plurilingüismo precisamente pasará o mesmo. Hai toda unha serie de
porase en marcha un plan de plurilingüismo donde un dos eixos será o profesorado. Por tanto, esas cuantías non só non se verán reducidas, sino que ao longo deste ano e ao longo desta legislatura se verán incrementadas. O que sí é certo é que é necesario replantear o modo en que moitas veces en que se dá esa formación e tamén os contidos desa formación. E, por tanto, neste momento, este Goberno está a desenvolver un novo proxecto e, por tanto, consciente de que ten esa capacidade para poder centrar os recursos naquelos programas que considera que van a ser vitais de cara ao que é o resultado que é a demanda da sociedade galega. Tamén plantexan unha cousa ben distinta. Que medidas ten a Xunta para un mellor funcionamento do transporte escolar? Non sei se... Ben, bueno, o transporte escolar é un dos recursos digamos, vitais precisamente para que os rapaces cheguen á escola día a día, principalmente nas zonas rurais. Neste ano xa se deron pasos firmes, pero sí que é certo que hoxe por hoxe, dada a actual situación, evidentemente non deixa de ser unha parte moi importante dos gastos da Consellería de Educación. Nestos 10 meses que levamos, xa dimos resposta, por exemplo, a rematar definitivamente a figura do acompañante nos transportes escolares. Hoxe por hoxe non hai ningún autobús escolar onde non hai un acompañante. Ademais, tamén se melloraron o que é a situación en canto a algunhas liñas, repito, en torno ao que é o rural. Si falamos de mellorar e incrementar o número de liñas, precisamente aí é a cuestión onde hai que profundizar e establecer que a veces hai que procurar o que é unha reestructuración eficiente do transporte escolar. Encontrámonos con liñas moitas veces con un nivel de ocupación moi baixo e sí que é necesario nese sentido profundizar de cara a obter ou aplicar a maior eficiencia posible, de forma que podamos utilizar esos cartos para aplicar precisamente esas outras melloras que se están a levar a cabo dentro do que é o sistema de transporte escolar galego. Démonos conta que casi temos o 50% das liñas de toda España, por tanto é un proceso, é unha tarefa moi complexa. Falando de xestión de centros, tamén plantexan como delimitará as competencias da Xunta no manteñemento dos centros. Perdón? Entre gestión, sí, que como cree que se debería delimitar as competencias a Xunta no mantemento dos centros debido a unha millora na optimización dos recursos municipais? Vamos, a diferencia entre que tería que xestionar a Xunta e os concellos. Ben, bueno, evidentemente a autoridade competente a nivel de educación é a Xunta de Galicia nese sentido, pero sí que é certo que en moitos centros, se fai referencia aos centros de infantil e primaria, pois evidentemente o que é todos os procesos de reforma, mantenimento, etc., son competencia dos concellos nese sentido. Nestes momentos de grande crise, evidentemente non só a Xunta está afectada por esa situación, sino tamén os propios concellos, a verdade é que están a realizar un gran esforzo. Por tanto, nese sentido, o que sí ten que haber é un maior nivel de colaboración e contacto cos concellos para mellorar todo o que sexan as deficiencias que nun momento dado poda haber en centros concretos. Pero así se está a facer, así estamos a falar con todas as concellos de cara a buscar esa implicación da forma menos gravosa para os propios concellos, porque entendemos que están neste momento nunha situación delicada, o cal non quero que se entenda aquí se hai alcaldes que a Xunta está en mellor situación, non? Porque a situación é delicada para todos nós, tanto para os concellos como para a Xunta, pero sí que é certo que estás a traballar nese sentido codo con codo. Nestes últimos días precisamente houve unha serie de condicións climatolóxicas e no mesmo día en que estaba o millor voando toda a parte do tellado, pois ese mesmo día xa estaban ali precisamente traballando. En 4 días, casi en un tempo récord, podemos decir que un colexio como o de Nantes, que quedou totalmente inutilizado, ou o de Tomiño, pois en 4 días se lle sustituí totalmente o tellado e fixose un tellado novo. Quer decir, o que hai que facer é actuar, ser áxil,
da mau dos propios concellos para atender calquer cuestión ou calquer problema que poida haber nun momento dado. É un tema moi tamén da actualidade. Preguntan se leu vostede o manifesto da Facultade de Medicina sobre o novo acordo. Que opina? Bueno, vamos a ver, supoñía, era unha das preguntas, non é por iso que teña preparada, pero supoño que estando na cidade da Coruña é un tema que ademais ten moito interés. Neste momento, os 3 reitores e máis 2 consellerías chegamos a un acordo en pro e en beneficio do que son os propios estudiantes de todo Galicia. Atopámonos con unhas necesidades e con unha demanda á alza duns estudos de medicina, que gozan dun prestixio a nivel nacional e incluso fora de todo Galicia, de aí a demanda por parte de persoas de outros países como de Portugal que acceden aos nosos estudos aquí en Galicia, pero onde é necesario poñer en conxunto todos os recursos disponibles. Si estamos falando de que a situación económica non é doada para administracións públicas e non é doada tampouco para as propias universidades. Polo tanto, dentro dese compromiso propiciado en certa medida pola propia Xunta de Galicia, a necesidade de que se veña colaborando entre universidades. Si ademais temos un sistema sanitario galego expandido por toda a propia comunidade, con uns recursos evidentemente vos nas 4 provincias, digamos, con unha demanda cada vez maior desos estudios. Démonos conta que neste momento están entrando preto de 400 estudantes cada ano, con moi bons facultativos e moi bons doctores en todo o sistema sanitario galego, tanto na cidade de Vigo como na cidade da Coruña, sin demérito probablemente a moitos especialistas e profesionais en Ferrol, Lugo, Ourense e, por suposto, tamén na propia cidade de Santiago. Por tanto, chegou o momento de que se poidan poñer todos esos recursos en pro do que é a formación, porque realmente, como administración educativa, a nosa preocupación ten que ser o estudiante, e que ese estudiante, cando estamos a falar dos médicos, dos futuros médicos, ten que ser o millor, porque ao final é o que nos interesa. Si temos recursos esparcidos, o ancho e largo de toda a comunidade, o que é importante que se colabore entre as distintas universidades e que todo o Sergas participe dunha maneira activa para poñer os seus recursos en pro de que esos estudiantes sexan os millores. En ese sentido, penso que o acordo o que se chegaron entre as 3 universidades, repito, e máis 2 consellerías, a Consellería de Sanidade e a Consellería de Educación e Ordenación Universitaria, é un bo acordo que agora hai que desenvolver. Esa é a tarefa de todos, pero repito, vai a ser en beneficio dos nosos estudiantes e cando menos hai que agradecer a disponibilidade dos Sergas de todo o Servicio Galego de Saúde en pro da formación de uns futuros médicos. Entón, que lle parecería, según outra das cuestións que formulan, finalmente un ciclo compartido de medicina, como en Cataluña? Ben, en Cataluña teñen unha situación especial e naceron as situacións de outra forma. Neste momento o que se está falando é de poder compartir todos os recursos que existen, ademais non só de entrada para o que focalizamos no que é os estudos de medicina, pero que esa compartición, esa colaboración entre universidades e administración ten que ir moito máis aló, porque ten que ir a moitos outros tipos de estudos, non? Neste sentido penso que neste momento o foco ten que ser o estudiante, e o estudiante ten que recibir a mellor formación posible, e hoxe por hoxe esa formación non se pode levar a cabo se non se conta con toda a rede dos Sergas, porque hoxe por hoxe non se podería ter solo 400 estudiantes o que é nunha única facultade, digamos, ou nun único hospital. Colapsarían eses hospitais. E máis se estamos dando pasos cara ao que é o Espacio Europeo de Educación. O Espacio Europeo de Educación implica precisamente un maior acercamento do alumno á formación práctica. Por tanto, cada vez máis esos alumnos van a ter que estar nos hospitais, pero se faláramos dun alumno de empresariais ou económicas, terían
terán que estar máis nas empresas. De feito, terán que ter casi a mitade dun ano, van a ter que estar formándose nunha empresa, non? Pois neste caso, cando falamos de medicina, estes estudiantes teñen que estar nos hospitais. E, por tanto, é necesario esa colaboración e esa participación. E que entendamos que Galicia é única. Eso é importante. Un tema ben distinto, plantexan se vostede mencionou as ensinanzas non regladas. E aquí falan de que control pode realizar a Consellería para que non se dupliquen as ensinanzas arregladas en academias privadas. Bueno, nese sentido, hai unha cuestión que estamos traballando, ademais aquí está presente tamén a Conselleira de Traballo, ela pode o decir, as reunións nosas son continuas precisamente a pro de facer precisamente un traballo conxunto. Nos entendemos a formación como unha formación ao longo de toda a vida, por tanto non só empezan a formación regrada, sino que moitos alumnos que acaban a regrada 5 anos, 10 anos despois van a ter que facer cursos de reciclase, de readaptación. En ese sentido, o traballo é diario entre a Dirección Xeral que levan dende a Consellería de Traballo e, por suposto, a nosa dirección dentro da Consellería de Educación, pero volvo a repetir, paso mesmo que antes, a pro de garantizar que teñamos os traballadores mellor capacitados ou cando menos cada vez máis capacitados e que nos acerquemos a Europa en lugar de alonsarnos dela. Creo que xa para rematar, igual que empezamos, aquí plantexan en que data, en que curso podrá mi hija ejercer su libertad y por ende sus padres para poder estudiar, para ser educada en castellano. Non sei se... Bueno, podese contestar nese sentido. Ose por ose, e ademais como goberno non consideramos nin viable nin propio o que sexan modelos de inmersión lingüística tanto en torno a un lado como a outro, non? Entendemos que Galicia é unha sociedade aberta, a Coruña é unha cidade aberta, onde ninguén se di que é forasteiro, e precisamente dentro desa situación é a que se viviu sempre en Galicia. Por tanto, nos entendemos que esa liberdade para poder estudiar tamén xa en castelán vai existir, e vai existir nese sentido na medida en que o alumno vai a poder evidentemente expresarse e vai a poder traballar na lingua que el opte dentro das que son as linguas cooficiais. Pero sí que entendemos tamén que hai unha sinal de identidade. Entendemos, e volvo a repetir, moitos desde aquí, agora eu estou falando en galego, pero probablemente se algunha pregunta ou fose directamente me falaran en castelán, eu estaría respostando en castelán. Esa liberdade, esa cordialidade que temos cando falamos como galegos, moitas veces sin darnos conta que alguén me está falando en castelán ou en galego, porque precisamente eso é a integración plena do que é a sociedade galega. Esa integración é a que procuramos e procuraremos para o sistema educativo galego, onde o alumno poda expresarse libremente, porque esa liberdade é fundamental e non se pode coartar, pero sí que entendemos tanto como o entendemos como goberno que ose por ose, aparte de que por outras cuestións económicas con uns cálculos que probablemente moita xente quedaría sorprendida, é inviable calquer situación de inmersión lingüística, porque os dereitos habría que respetalos para todos nese momento. Quero dicir, se atendemos a dereitos individuais, hai que respetar esos dereitos individuais un por un, e ninguén coincidiría, porque probablemente aquí pode haber 200 persoas, e probablemente hai a 200 persoas, unhas con opinións máis parecidas, outras con menos parecidas, pero 100% casi nunca coincidimos, incluso dentro da propia familia, estando dentro do mesmo ámbito, pois moitas veces non se coincide con esa opinión ao 100%. Polo tanto, o que non se pode facer é un modelo a carta, non sería nin viable nin pedagóxico, pero por outro lado sí que é certo que hai que favorecer ese clima de cordialidade e de liberdade dentro da aula, pero entendendo tamén que Galicia ten unha riqueza, e que é unha riqueza que consiste en dúas linguas, e que o noso problema non é coñecer ou descoñecer as nosas dúas linguas. O problema do estudiante galego, igual que o do resto das comunidades, é que perdemos hai algúns anos
A posibilidade de acercarnos a unha terceira lingua. Repito, prioritariamente o inglés. Esa debería de ser a preocupación do goberno e das familias, que os seus fillos puideran ter coñecementos, cando menos dominar 3 linguas a nivel oral e de comprensión, e se puidéramos dar pasos nunha cuarta lingua, moitísimo millor. Eso é riqueza, eso é o que enriquece o ser humano. Bueno, conselleiro, pois moitas gracias por atender a todas as preguntas tan variadas, que non só foron do decreto. E, bueno, para cerrar el acto, en nombre de las entidades patrocinadoras, tomará la palabra don Pedro Pérez, presidente de Itinere. Muchas gracias, Carmen. Y como patrocinadores de esta tribuna, solamente me resta agradecer al consejero, don Jesús Vázquez, su disponibilidad y el haber compartido esta mañana con nosotros sus reflexiones y objetivos en un campo que es sin duda el más importante que se puede desarrollar en un gobierno. Él nos recordaba al principio que es precisamente la educación el instrumento, el vehículo que le permite a una sociedad mejorar cada día su nivel de bienestar social. Y yo añadiría que además es el instrumento por antonomasia que se configura como el factor de igualación social. No importa el individuo en qué nivel social nazca, la igualación le permite, la educación, el conseguir mejorar a lo largo de su vida y alcanzar los objetivos sociales que se proponga. Yo en un día como hoy también le recordaría que es sin duda también el instrumento fundamental de igualación de género. Yo creo que en las últimas décadas han demostrado claramente cómo la educación ha conseguido ayudarnos a acortar las distancias, todavía quedan, pero sin duda el que sigamos insistiendo en ello nos permitirá que el factor igualación ya deje de ser una referencia en nuestro panorama social. Moitas grazas, consejero. Y moitas grazas a todos por acompañarnos y bons días.